E contra vento e marea, nunca mellor dito, Ginés, un vasco de 66 anos, está facendo o camiño de Santiago. Seguramente combate o tempo pola compaña que trae. A súa burra, o seu can, o seu carro, coche, chasis e todos os compañeiros que vai atopando na ruta. Saíron todos xuntos de Santurce o pasado 4 de marzo e non pensa parar en Santiago. Compostela non é a meta, é só unha etapa máis camiño de Fisterra e de Muxía. O seu será un camiño de ida e volta en que estima percorrer uns 1500 kilómetros en aproximadamente 4 meses. Ginés López e as súas mascotas son estes días os protagonistas do Camiño Francés. Como auténticos trotamundos, o can e a burra fan o camiño compenetrados á perfección e tras este particular carro, creado a partir dun vehículo sen carné, séguelles Ginés. Saíron o 4 de marzo de Santurce e estes días atravesan a provincia de Lugo. O ritmo das etapas márcano os animais e fan cada día uns 13 quilómetros. La primera atención es la burra. Yo, donde yo vaya, tengo que ver una pradera donde esté a gusto y, si a poder ser, por un sitio, por ejemplo, las iglesias, en los pórticos, meto la burra por si llueve, allí le doy su avena, su desayuno, como digo yo, y si hay hierba, pues hace también. Y la primera atención es la borriquilla. Que hay una alberga al lado y eso, duermo en la albergue. Si no, en el carrito, un poco encogido, pero con sueño se duerme en cualquier sitio. Esta é a terceira vez que Ginés fai o Camiño de Santiago. Di que é unha experiencia única da que destaca a solidariedade da xente. Por iso, desta volta, quere alongalo un pouco máis. Como estoy tan a gusto en el camino, pues he dicho que voy a Fisterra, a Finisterre, y Finisterre Muxía, Muxía Santiago y vuelta otra vez hasta, bueno, hasta Santurce, y también me han ofrecido que entre en Bilbao con la burra. Dice que esto lo nunca he visto. Digo, a mí me da igual, ya estoy jubilado y, bueno, y a mí me ha cambiado la vida a mejor, si no es que antes estaría mal, pero lo veo de otra forma, más feliz, disfrutando. Alá por onde pasan, triunfan e vendo esta estampa non é para menos. Foto va, foto viene y todos con educación de la verdad, todo el mundo una foto te piden por gente, vamos, sí, hombre, muy bien. Ya, hasta estoy aprendiendo inglés. Ya sé que es un speech, es una foto. Y donkey el burro. Digo, pues vale, saque todos los speeches que quiera al donkey y al que quiera. En total, neste particular camiño de ida e volta, este xubilado de 66 anos prevé percorrer uns 1500 quilómetros durante 4 meses.